Que foron resoltas as exixencias da rapazada. Mentira. Onte manifestáronse. Onte manifestáronse. Non foron acalmadas. Onte manifestáronse. Culleredo é un concello da provincia da Coruña cunha demografía en alza que xa quixeran a maior parte dos concellos deste país. Estamos falando de que estáse situando nos 30.000 habitantes e en 15 anos hai unha previsión de 45.000. Este concello ten unha demanda para o curso próximo en base ao alumnado actual de sexto de primaria nos distintos centros do IES. O IES Rego de Trave non poderá dar acollida a todos os alumnos de primeiro da ESO. E aquí está a nai do año e a súbita desesperación da Consellería. No IES Rego de Trave todas as aulas de primeiro da ESO superan a ratio de 30 alumnos por aula. Falamos dun centro inaugurado no 2016, non é un centro da época de Villar Palasí. No Brancomor habilitáronse 6 aulas de primeiro e 6 de segundo, provisto para 4 aulas de cada. Calquera neófito pode sacar a conclusión de que estamos diante dunha neglixencia e dunha improvisación monumental. De todos é sabido que en Culleredo existe un centro con solera, con espazo, con instalacións e cun enorme potencial non aproveitado que en todo caso que precisaría sería de pequenas, comparado con outras pequenas inversións. E o que se lles ocorre é botar fora os rapaces e rapazas que escolleron libremente este centro chamado Universidade Laboral para levar a cabo a última ocurrencia organizativa improvisada para ir tirando un ano máis. E para o próximo curso, que? Pois esa rapazada está en pé de guerra e estalles moi cabreada. Exixen o dereito a non ser suxeitos da improvisación acelerada e da incompetencia continuada. Porque esta rapazada escolleu o laboral por moitos motivos. Primeiro, por instalacións. Por instalacións e servicios que centros máis modernos non ofrecen. Laboratorios, talleres, biblioteca, comedor, cafetería e, sobre todo, un ambiente preuniversitario. E a comunidade educativa demanda seriedade e responsabilidade que se basa na consulta cos axentes implicados. Que opina de todo isto o Consello Escolar Municipal e as AMPAs e o profesorado, en fin, a comunidade educativa que posúe, e é necesario afirmalo unha vez máis, e non debería ser, posúe o dereito democrático a participar na xestión e na programación destes centros. Miren, señorías, se o asunto está claro, está tan claro das necesidades deste concello que o Britis ese vai construir un macrocentro no territorio deste concello. Claro que cabe preguntar se é esa a razón aparente, se é a razón da aparente incompetencia, degradar a oferta pública para potenciar a privada. Miren, estamos diante de unha demanda clara de seriedade e, sobre todo, de que Culleredo seña tratado como que é un concello en alza poboacional cunhas necesidades nunca satisfeitas, sempre depresa e correndo, facendo apaños de última hora, e que dunha vez, desde o BNG demandámosles, así en bloque, demandámosles unha acción seria de consulta e de programación con toda a comunidade educativa, feita con visión de futuro e con métodos realmente científicos e non con chapuzas de última hora. Moitas gracias. Que foron resoltas as exixencias da rapazada? Mentira. Onte manifestáronse. Onte manifestáronse. Non foron acalmadas. Onte manifestáronse. Vostedes non consultaron con ninguén. Vostedes deron feitos consumados e ademais con prepotencia, porque esa rapazada e as AMPAs poden falar da prepotencia do xefe territorial con un desprecio que clama ao ceo, falando con toda esta rapazada e non tanta rapazada.
Mire, na Universidade Laboral queda sitio para acoller máis liñas de bacharelato, hasta 5 liñas. Na Universidade Laboral permite unha máis amplia gama de itinerarios. A Universidade Laboral ten residencia e acolle un alumnado que se vai ver perxudicado por esta medida. Maltrato. Por que? Polo mesmo que vostedes teñen certo, dalles corriente eléctrica, danlles descargas eléctricas, cando se fala de facer un IES rural. É dicir, un colexio mixto que teña eso no rural, nun sitio onde, nun concello da capital, pero que é rural. Por qué? Por qué? Por qué? Que pasa co ensino integrado onde se relacionan diferentes graus? Diferentes niveis. Non pasa nada. É un ensino moito máis productivo, moito máis ricaz. En fin, alá ustedes terán que dar conta diante dese consenso que conseguiron, terán que dar conta nas próximas eleccións. Témome que a conta vai ser bastante difícil de pagar. Moitas gracias.